Pois atendede a esta imaxe, é a reacción deste camioneiro cando se decata que o están roubando directamente, prende o motor do camión e con toda a forza posible embiste a furgoneta dos propios ladróns. Mentres, estádelo vendo, os ladróns saen cabreados e comezan a golpearlle na porta do camión e na propia ventaniña. Isto pasou en Girona. O camioneiro estaba nun área de descanso, dormindo, un momento que aproveitan os ladróns para roubarlle a súa carga, algo que tamén coñecen á perfección moitos camioneiros aquí en Galicia. Bueno, que Ángel, que é o presidente de Transportistas de Ourense, xa di que os ladróns adoitan romperlle as lonas dos camións para directamente levarlle a mercadoría. E non só iso, senón que tamén o que fan é meter gas na cabina do condutor para así adormecelo e roubarlle todo, ata a carteira, É terrible, pero ollo, porque mirade, aquí en Galicia hai unha estación, hai un parking de camións que é pioneiro en seguridade. Está en San Cibrao das Viñas. Ali os camións e os camioneiros poden estar tranquilos, porque mirade, está vixiado as 24 horas, está iluminado, ten máis de 30 cámaras de seguridade, aí non hai ángulos mortos, co cal vese absolutamente todo, é un sitio no que os camioneiros poden estar polo menos un cachiño tranquilos. Estamos vivindo unha época complicada por a cantidad de roubos que temos, pero é por falta de áreas de servicio de seguras, de aparcamientos seguros. E aquí neste polígono inauguramos vai facer un ano que reúne as condicións que nos necesitamos. José Antonio, presidente da Asociación de Empresarios daqui do polígono San Cibrao das Viñas, onde hai un espacio, digamos así, seguro para camioneiros. Este, se vos fixades, é un parking con unha parcela de 11.000 metros que conta cunha treintena de cámaras donde non nos quedan ángulos mortos para cando están os camións aparcados. Todo queda grabado en cámaras, as cámaras recollen como matrículas, entonces en todo momento sabemos quen está dentro e que personas hai dentro. Tenemos alarma de gasoil y alarma aquí en la puerta de las cerraduras. Lo ha instalado la empresa, entonces se toca, al entrar dentro se activa la alarma. Ten moita facilidade o ladrón para roubar cualquier tipo de mercancía dun camión, que o camionero non se vai a enfrentar ao... Primeiro non sabe quen son, non sabe se veñen 4, se veñen 2, si están armados. Cierra la puerta, entonces activa, lo pone aquí, entonces al tocarle salta la alarma. O que toquen en algún lado, y aquí igual le tocas en el activa la alarma del gasoil y al tocar en el tapón salta. É moi típico dormir ao chofer cun gas, botarlle na cabina, é que cando te despertas pois non sabes o que pasou, e encontraste que che roubaron carteira, tarjetas. A persona que entra dentro tamén ten un código para poder salir por a porta peatonal e poder entrar a volver coller o camión. Está dotado con os espellos para que as condutoras se encontren seguros, donde tamén teñen un botón para pulsar en un momento que se vexan que están agredidas. No resto de España pois non temos seguridade. Son a maior parte onde aparcan os camións son sitios particulares, son restaurantes, son gasolineras que teñen a seguridade que teñen, non é nada especial para evitar os roubos. Se vos fixáis, están todas as lonas marcadas de tajazos, esos son cortes, de mirar a ver que leva o coche, se non interesa, non seguimos. Se alguén toca, como saltaría a alarma? Bueno, se le tocan en algo. Deberían de miralo por algún lado, de facelo máis seguro e máis tranquilo, porque oxe, estar traballando e cousas en seguridade de que te poden roubar ou de que te van a atracar, pois non é plato de gusto. Pois tamén foi un roubo máis que rápido que sufriron neste restaurante de comida mexicana na Coruña. A dona do local e o seu fillo estaban grabando un vídeo dunha receita na parte traseira do local. Eran contra as 5 da tarde e escoitaron como que a porta se abría. O fillo foi mirar e non viu a ninguén, pero sí que había alguén. Seguramente se agochou tralo mostrador. Os dous iron grabando tranquilamente o vídeo ata que entrou unha parella da rúa para avisalos. Viron como un home colleu o monitor do ordenador e saiu a fume de carozo agochando